Enviacua, o cuidado da auga. En Viacua temos claro noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos no falado hoxe en compañía de Javier Carnota, de Carla Reyes e de Xesús Veiga, falando, por suposto, da situación en Santiago, pero temos uns minutinhos de tertulia, pouco máis de 10, e eu quixer tamén comentar con a outra gran noticia que nos ten eh, moi ocupados estes días, a abdicación do rei. Naturalmente, están xa en marcha os preparativos para a proclamación de Felipe VI, que previsiblemente se vai celebrar o xoves 19 de, de xuño. Non se sabe ainda se existirán ese acto don Juan Carlos e dona Sofía. Eh, se sabe, sí, si que o goberno está traballando eh, para regular o aforamento do rei unha vez abdique. O ministro de Justiza dicía hoxe que lle parece razoable que o monarca teña condición de aforado pois, pues, unha vez que deixe o trono e que iso non é en absoluto un privilexio. Había voces que entre las unha un diputado socialista que se cree que se presentará a Secretaría eh, Xeral eh, Pedro Sánchez que dicía que sí que lle parecía un privilexio co que sería necesario eh, rematar. Bueno, Este mércoles vai debatir no Congreso a Lei Orgánica de, de Abdicación, que se vai a aprobar por ampla maioría, será nunha votación pública en voz alta de cada un dos deputados, e veremos que pasa, veremos Eh, como se pronuncian os parlamentarios socialistas polo mesmo debate que se está a producir no partido pues, sobre é o momento de eh, convocar un referendo para que os cidadáns eh, pues, decidan entre monarquía eh, ou república. Bueno, tal como están as cousas, temos moi pouquinho tempo, pero me gustaría ver, pues, saber como, como as vedes vos. Eh, en relación a ese debate e en relación ao sentimento maioritario dos cidadáns. O xe dice o presidente do Congreso que está seguro de que é un sentimento monárquico, ainda que fagan menos ruido que os que defenden na rúa eh, a República. A ver, eh, Javier, ti que pensas? Bueno, rápidamente. O que quero decir é que o que Pedro Sánchez ten que facer é aplicarse como político a sí mesmo que acaba de decir. Es decir acabemos con todas. Es decir, acabemos Hay 10.000 cargos afor aforados sexamos valentes, empecemos, ¿no? empecemos a caridade no por sempre. un mesmo. Eh, entón, pois, pues, a mellor falábamos de outra cousa, de outra maneira, non? Eh, ou a verá a que aspiracións poda ter el, Ou no un momento... Ademais, con a diferencia, ¿no? Que se si o rei realmente se portou ben, ademais de matar elefantes, eh, estivo facendo cousas que lle mandaron facer os demais, non? Entón, bueno, eh, a nivel, polo menos, o que fia... pasa que despois na súa casa, pois, pues, tampouco andaba a cousa moi... Muy moi ordenada, pero a verdade é que eu creo que polo traballo que fixo, non? Polo traballo que fixo, eu creo que ben se merece estar tan aforado como outro calquera. Outra cosa é se si a institución é necesaria ou non o é. E se temos un grado de madurez Eh, suficiente mellor como para prescindir desa de figura que non é unha figura equilibrante eh, durante, ou que se considerou equilibrante durante o período de transición é dicir, se damos por rematadas a dunha vez eh, a transición eu creo que é algo que polo menos eh, non deberíamos deixar en mans do grupo Sadas, senón que deberíamos preguntarle a cidadanía. Mm -hmm. eso sí que creo que deberíamos facelo. Outra cosa que a mellor eu, se si me preguntan, si sí, igual seguiría, o mellor por, por non andar con máis eh, trécolas, non? igual mm -hmm. sí que se produce un cansanzo, a mellor eso sí se detecta eh, mm -hmm. en determinadas enquisas. Pero creo que sería convinte non abusar como os suizos, pero si home, ter unha capacidade de maior de consulta a cidadanía, sobre todo estas cousas que podan ser importantes. Non? Carla, A ver... Me, no de rey no, aforado, entiendo que concordas, eh, no, que sí que es razonable me parece, no Me parece realmente una discusión ridícula, ¿no? absolutamente ridícula. Eh, y me parece además ridículo este ejercicio permanente de que cuando se plantea una cosa, venga, pues eh, lo recomponemos y lo reformamos todo. Es decir, vamos a ver, eh, tenemos 10.000, creo, 10.000 aforados. 10.000 cargos públicos. Y el rey que ha reinado durante casi 40 años no va a ser aforado. Es decir, eh, qué ridiculez. Es esa. Qué ridiculez es tener ser aforado sea un privilegio. No yo te, ¿Es, es porque piensas lo mismo, ¿eh, Javier. No, no, eso? No, no, Francamente, no, no, yo, me no, sé yo como que quieres abanicarte. A mí me parece es, una discusión precisa. Una mujer habrá que dar. Choc. A mí me sí, parece. Que, mejor, me parece porque una, porque una sí discusión Me parece una discusión que no tiene mucho sentido. Eh, sobre, eh, eh, sobre todo porque, además, ser aforado no significa nada más que te juzgue otra instancia, no significa que estés eh, exento de cumplir la ley. Bueno, y sobre el otro asunto, eh, casi diría que lo mismo. Es decir, eh, yo creo que es estar totalmente alejados de las preocupaciones de los ciudadanos españoles, en su gran mayoría, plantear ahora un referéndum sobre el modelo de Estado que se quiere. No entiendo por qué en el Partido Socialista se plantea este debate cuando han estado ocho años gobernando y a nadie se le ha ocurrido plantearlo y, y, y llevarlo adelante. No lo han llevado en sus programas electorales nunca. Yo jamás he escuchado a ningún líder en esos ocho años de gobierno de Zapatero plantear la posibilidad remota siquiera de hacer un referéndum sobre el Estado. Y de pronto ahora, porque el rey abdica, cosa que está absolutamente prevista, ¿no? y porque abdica en su hijo, cosa que además le estaban pidiendo muchos, sectores ¿no? y estaba todo el mundo esperando que lo hiciera ahora nos subimos al carro de, de bueno, esa re, de reforma de estado al línea oficial del PSOE, que que de momento en Danmarca es gualcaba sí, sí. que como a Curras, tampoco la... se va a muy a menudo así con mucha facilidad yo pues, espero que efectivamente creo que era el muy muy favorable a claro. continuación de a coroa ¿no? es bueno, decir sí. que sí que es cierto que hay una mayoría salida de estas últimas elecciones sobre todo de que se manifiesta en la Rúa, que solicita por lo menos ser consultado. Pero, pero Javier, ya no solamente es un tema de... A mí me ha llamado la atención estos días viendo los medios de comunicación, ya no solamente es un tema de, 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 la, de la versión, de la postura oficial del, del PSOE, que la ha dejado bastante clara Rubalcaba y que yo espero que el miércoles... Eh, sea mayoritaria, ¿no? Pero es que incluso, que sí a incluso ser, ¿no? además en sectores pues, de la intelectualidad, si, pudiesen, si podemos utilizar la expresión del ámbito universitario, ¿no? De pronto, gente que reivindica ahora la República ¿no? y reivindica ahora cuando han estado absolutamente callados durante 40 años. ¿no? A mí me, me llama la atención que de pronto este debate surja, sobre todo porque bueno, las encuestas están ahí, el 73% de la población considera que va a ser un buen rey. Bueno, si tamén, eh, Vamos a ver, dúas cousas. Sobre o aforamento, unha precisión. Eu creo que lle entendín a, ao deputado do Partido Socialista que o que o con, que consideraba un privilexo que había que eliminar era o da inviolabilidade da figura do rei do pasado e do futuro Entendínlle así, non tanto sí, polo aforamento A inviolabilidade é, é un problema importante Porque sí, efectivamente, é a, distinto, a única é a figura inviolável Que hai no ordenamento xurídico español uh -huh. E eu en ese sentido estaría de acordo co diputado do Partido Socialista. E en canto aos aforamentos, eu creo que hai demasiados Xa sei que non é, é unha impunidade Porque te pode xudgar, pero eu creo que en xeral Unha das cousas que habría que cambiar neste sistema democrático Que temos para millorar a súa calidade e diminuir drásticamente o número de persoas aforadas. Pero seamos aforadas. sensatos, non o agora. Non, pero no, pero eu eu, eu, eu xa o antes antes eu pensaba antes de que sucedera no, este sí, detalle. Vale, por vale. que? Porque iso redunda na idea de que hai un tratamento diferencial aos representantes políticos do resto da cidadanía. E mm. se si un señor, por ser diputado ou diputada, ten un problema de tráfico, que o xuzgue, comete unha, un delito digamos de tráfico, que o xuzgue un tribunal ordinario, pero que non vaya ao tribunal superior debido a que está forada esa persoa, pareceme mal sobre outro problema bueno, eh, vexamos estes días están empezando a aparecer algúns, eh, algúnas sondaxes sobre o estado de opinión as sondaxes, por certo, non están moi ben formuladas na miña opinión moi no ben es formuladas, mal. están un pouco confusas pero, pero cuidado cuidado, eh nótase que hai unha tendencia que ven medrando e que agora pode ser mesmo mayoritaria que desex, na poboación que desexaría algún tipo de consulta sobre a forma de Estado. Tamén sobre outras cousas, pero sobre a forma de Estado. Como se vai facer eso no futuro, no marco dunha reforma constitucional? Non, non me meto ahora. Pero hai unha maioría e, sobre todo, entre a poboación menor de, de 40 anos é moi mayoritaria a xente que pensa eso. E unha segundo apuntamento. Cando lle pregunta a xente son... que prefire monarquía ou república, observas unha cuestión, que entre os votantes do Partido Socialista, por eso a incomodidade dos, dos de dese partido, entre a maioría dos votantes do Partido Socialista, as preferencias son por, por unha forma de Estado republicana. É así, non no Partido Popular, que a maioría é favorable a unha, a unha monarquía, pero no Partido Socialista non. E iso, efectivamente, ten un problema serio o Partido Socialista de aquí para adiante, porque ese problema que o resolveu daquela maneira hai 30 anos, ou, ou, ou casi 40, Eh, porque había que facer unha transición dunha determinada maneira, agora esa, esa coartada argumental non existe. Quedame un minuto ah, e pico, bueno, pues, aso, eh, moi un par de ideas que nos queden moi breve. Eh, eu creo que hai un hai unha cuestión que, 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 que me gustaría matizarche polo menos, é dicir, non se pode decir que están sacando problema agora e reprocharlle aos que hai 40 anos calaron todo o contrario, gracias porque calaran, porque senón non se levaría de esa transición. Teríamos unha no, tradición no, no, no de maior de maior fricción. Todo isto é de 40 anos. Estou reprochando entonces, lo de hace Si é un momento, home, un momento bendado por oportunidades. A oportunidade marca o o o o rei Juan Carlos un no momento en que abdica, voce decir outra cousa, se si o príncipe Felipe eh tivera moi claro que quere ser eh un gobernante para todos os españoles eh o con a representatividade que tenga a coroa eh que lle marca con un 73% eh, de valoración como a que como a que lle dá en enquisas, eu diría de Felipe Bota to monte, pide a ti, pídete a consulta. Reivindícate a ti mesmo. No, no, a no es el papel del rey reivindicarse a sí mismo, no, en absoluto. Por eso no nos gusta, por eso a que queremos que, consultar. ¿Qué que, que, que tenemos que pechar? A ver, Carla, no una idea que quede por Vamos resultar. a ver, eh, Muy breve. Eh, respondiendo a lo que me estaba diciendo, evidentemente yo no voy 40 años atrás, voy simplemente al gobierno de Rodríguez Zapatero. Lo que me llama la atención, vuelvo a repetir, sí, es que, es es que esa, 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 pero... esos jóvenes de los que habla Suso en el Partido Socialista también estaban ahí. Cuando estaba terminando su mandato Rodríguez Zapatero, y ninguno de esos jóvenes le planteó eh, queremos una república en ese momento. Y estaban ahí esos jóvenes, o han aparecido de pronto, de súpeto, ¿no? No, ah, estaban ahí. Entonces eh, lo que lo que digo es que me parece, me parece un debate que no es un debate que, que está demandando la sociedad en este momento. Es decir, es un debate oportuno. Eh, porque ha habido este elemento de la abdicación pero no es un debate en que la sociedad demande y en todo caso lo que Bebe. más me molesta es esa Tendencia a considerar que las repúblicas son iguales a la democracia y las monarquías son iguales a la antidemocracia o poco menos que una dictadura. Cuando el régimen eh, o el país eh, más demócrata y que realmente abrió el camino de la democracia es una monarquía parlamentaria como la británica. A ver, Suso, Monarqués, que pechamos, eh? Monarquías e repúblicas hai de todo polo mundo. Por no, eh, Non implica, non imprime compre... carácter. Entón, compartes carácter. conmigo que el, el discurso de Cayo Lara sobre eu no, eu no que la, la, no, la monarquía é no si, antidemocrática é no, unha barbaridade, non? Sí o que sí creo, que desde un punto de vista teórico, xeral, e non o creo eu, creen moitos tratadistas de delito constitucional, o que millor se corresponde con fórmulas democráticas Teórico. de participación, xa dixen, de, de carácter geral sí, é sí, unha forma republicana, claro sí. unha forma republicana, claro. o cual non quere decir, hablando. o cual non decir que a república de un que hai en, en moitos sitios eh, polo mundo son perfectas dictaduras, de facto. E eu, en todo caso, non sería non creo que infravaloras os cambios que se están operando na sociedade. Os infravaloras. Creo que as cousas non son hoxe como hai dezanos, anos, como hai 20 e de logo máis 30 as cousas están cambiando e ollo que nos podemos levar algunhas sorpresas no bueno, futuro. Bueno, pois é, sorpresas xa as iremos comentando. Xe temo lo que deixar que non hai máis tempo. Grazas aos tres, a Javier, a Carla e a Suso, como a sempre, un placer ter vos conos con no Faradoiro. Grazas a todos por seguirnos. Maia volvemos a hora de sempre para falar pois, pues, das cousas das que falamos hoxe, fundamentalmente de como están as cousas na nosa cidade. Grazas a todos por estaren un día máis aí. Enviacua, o cuidado da auga. Enviacua temos claro noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. Enviacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.